Vostede fala dun país que debe de ser distinto do que estamos nós. Hoxe vamos a falar da atención social. Vamos a falar da atención social, fundamentalmente vamos a falar de sanidade e de dependencia. A sanidade galega ven caracterizada últimamente, primeiro, por unha falta de xestión, pero, sobre todo, por unha gran sospeita. Opositores que se examinan a sí mesmos, marido da subdirectora xeral de Recursos Humanos que aproba de primeiro as oposicións, a cuñada do marido a primeira entre 10.000 opositores, o marido da xerente do Sergas, jefe de servicio con un escándalo tremendo, e ollo, señora conselleira, ten unha familia da xerente do Sergas moi preparada, porque aparte de ser ela xerente do Sergas, aparte de ser o jefe de servicio do Chus, na consultora que vai a adxudicar o Hospital de Vigo traballa a filla do gerente de asesora. O sea, un feito de transparencia e que pon baixo sospeita claramente de novo o que é a política de contratacións. Pero seguimos aquí a falar basicamente de dependencia. E quero, se me pode aclarar eso mellor, quero dicirlle, señor presidente, que vostede, que fixo tamén todo en dependencia, consigue colocar a Galicia de terceira por a cola na atención a dependentes en toda España. Vai todo tan ben, que anuncian onte que só vamos a atender a 2.000 dependentes frente a máis de 38.000 dependentes que están esperando por ser atendidos en Galicia. Hai un dato moi concreto que eu tamén yo quero preguntar, a ver se me pode responder. Vostede, cando comezou o seu goberno, anunciou que iba a construir un centro de día en cada un dos concellos de máis de 1.500 habitantes de Galicia. As contas son fáciles. Temos 244 concellos desas características en Galicia. Ao mesmo tempo, recibiu cerca de 30 centros rematados, xa ben mau, cando o goberno anterior lle entrega a vostede este goberno. A pregunta que eu lle quero plantexar, toda vez que vostede presume de incrementos, de subidas e de dicir que ten atendida unha gran parte da dependencia de Galicia, a pregunta que lle quero facer é moi sinxela. Casi 2 anos despois de haber asubido vostede o goberno de Galicia, en cantos dos 244 concellos de máis de 1.500 habitantes construiu centros de día. E cantos centros puxo en marcha dos que lle entregamos ca chave na mão cando lle entregamos o goberno. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Vázquez. Gracias, señora presidente. Señor presidente, que fácil era contestar e non quere contestar. Como sempre. Cantos concellos dos 244 abriron un centro de día novo construído por vostede? A cifra é durosa. Non. Cero, señor presidente. Non construiu ningún solo centro de día. Pero eso xa non é o grave, que é moi grave, senón que cantos centros de día recibiu hai casi 2 anos e siguen pechados a día de hoxe? Pois moi fácil. Villar de Barrio, Ares, Carballo, A Rúa, Cospeito, Ferrol, Muros, Oleiros, A Bola, Nogueira de Remuín, Maceda, Allariz, Aspontes, Vilagarcía, Cuntis, Laracha, Ferrol, Vigo, A Coruña, Eirís, Monte Alto e Manzaneda. Vostede é xestor. Vostede é un desastre. Vostede xestionando este país é un desastre. Porque nin pon en marcha o que prometeu, nin é capaz de sacar adiante o que deixamos chave en mau. Pero como ten a valentía de decir, señor presidente, que vostede fai pola dependencia? Coloca a dependencia de Galicia a cola da dependencia de España. Por certo, de sanidade, como sempre, todo o que conta, mentiras. Unha pregunta, moi fácil. Traballa na empresa consultora a filla da gerente do Sergas que está informando sí ou non? É moi fácil. Por certo, a xestión que ten vostede en dependencia, en sanidade, non é distinta da xestión que ten no goberno. Recentemente, antes de ayer, recórdolle cando era oposición, unha axencia de análisis internacional, de rating, que era o seu oráculo, cando era oposición,
lle deu moi clara o diagnóstico de Galicia. Nos 2 primeiros anos que vostede gobernou, deuda e paro. E para os 2 próximos anos, paro e deuda. Vostede foi capaz de conseguir multiplicar por 2 a deuda de Galicia en 2 anos e conseguir que medre o paro en Galicia o doble do que está medrando en España. Señor presidente, en sanidade, remato, nin é ética, nin austera, nin con xestión. E en dependencia, ten vostede que asumir dunha vez que ten que deixar o postureo por toda España e dedicarse a ser o presidente deste país. Nada máis e moitas gracias.